Moi boas. Hoxe estou na Cidade de Cultura, en Santiago de Compostela. Vou participar na Oli Gaiás, que é unha carreira de 5 km, donde en diferentes puntos nos van estar tirando polvo de colores. Se o ano pasado foi a primeira carreira que fixen para esta canle, fixena con un amigo. Este ano convencín a miña irmá para que viñera, xa que é unha carreira para pasalo ben. Mañá teño outra, así que hoxe tranquilos. Nada, estamos esperando a que chegue a miña irmá e xa a ver se quere poñer a cantar un pouco. Pois xa estamos aquí cantando, xa chegou miña irmá. A ver a que ritmo damos ido hoxe. En principio quere ir a 6, pero vexo complicado. Quedan 15 minutos, vamos a acabar de cantar e xa imos para a saída. Sigo viva. Mamá, sigo viva. Podem desmaiar, ocha. Pois ata aquí o que foi a Oli Gaiás. En canto ao meu resultado acabei de 284. E ti? De 289. Con un tempo de 37 minutos e 54 segundos. Eu vou foi por acabar. Fixen uns poucos segundos máis. O objetivo non conseguido, xa que queríamos chegar nun ritmo de 6 minutos o quilómetro, pero ao final chegamos nun ritmo de 7:20. O importante era pasalo ben e acabar pintados. O percorrido, igual que o ano pasado, 2 voltas pola Cidade da Cultura e un tramo do Bosque de Galicia, sen pendentes duras. A distancia final polo reloxo foi de 5,1 km. O prezo por participar foi de 5 euros e os puntos positivos, pois a entrega de dorsais o día previo ou o mesmo día,
boa zona para aparcar na Cidade da Cultura, quecemento e final de festa facendo zumba, avituallamento final con froita e auga, agasallo desta camiseta e destas gafas da Xunta. Con isto podes entrar ali polo Parlamento e era o jefe. Aínda que o importante desta proba era pasalo ben, houve algúns puntos a mellorar, que ao igual que o ano pasado creo que se deberían poñer máis puntos onde tirasen polvos de cores, e o servicio de duchas que non viña nada mal para non volver para casa todos pintados. Algo que engadir? No, totalmente de acordo contigo. E cando te veremos noutra proba? A verte cando queiras. Competir, o deporte non está feito para min. Deixade nos comentarios que hai que convencela para que volva. Recorda que podes seguirme nas redes e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.